Hay algunos que aquí en Galiza dedícanse a multiplicar o que o Bloque Nacionalista Galego consigue en Madrid. O malo é que o multiplican por un. Basta que o Bloque Nacionalista Galego consiga en Madrid que os orzamentos do Estado dediquen a Galiza 2.000 millóns de euros para que outros o multipliquen por un e digan Galiza recibirá o ano que ven 2.000 millóns de euros.